Dende hai 4 anos, a Fundación Ría traballa na comarca do Barbanza pola recuperación da identidade cultural das vilas mariñeiras. Nesta liña de actuación está a desenvolver un proxecto para a posta en valor do porto e da fronte marítima de Palmeira, para o que xa deseñou un primeiro estudo en colaboración co Concello de Ribeira e Portos de Galicia. Nós, como Fundación Ría, caemos neste proxecto un pouco nesa liña, non? Nesa liña estratégica, pero colaborando con dúas entidades que son fundamentais neste proxecto. Por un lado é o Concello, que ten un pouco as súas ideas sobre como poder recuperar todo este espacio, como ordenalo, como fomentalo, como atender as necesidades dos veciños. Por outro lado, tamén está Portos de Galicia, que é o promotor deste estudo, porque ao final nós o que estamos aquí intentando aportar é un estudo, unha análise, unha reflexión sobre todo en torno de Palmeira e un pouco das vilas mariñeiras, e aportar toda esta diagnose e conclusións para despois poder achegarnos a un anteproxecto. Para realizar unha análise o máis precisa posible do entorno, a Fundación implica os axentes sociais de relevancia, como poden ser a Confraría de Pescadores, a Asociación de Xubilados ou os comerciantes da zona. En definitiva, os mellores coñecedores dos antigos usos deste espazo veciñal. En la importancia de este tipo de acercamientos o intento de acercamiento a los vecinos y a los agentes locales, porque aportan esa capa de conocimiento que desde los planos o desde la oficina no se ve, y creo que es importante que luego quede debidamente trasladada a lo que son las ideas de los proyectos. Por esta razón, ao remate da presentación abriuse un coloquio no que os asistentes puideron realizar as súas achegas para incluir no anteproxecto.